Case un século levan testemuñando ao acontecer da Ponte Nova os 5 fornos de limonita correspondentes ás célebres minas de ferro de Vilaudriz. As chemineas teñen 11 metros de alto e 4 metros de ancho, sendo símbolo da prosperidade da rexión no século pasado. Estes fornos foron construídos con materiais traídos da Real Fábrica de Sargadelos. A mediados dos anos 50 a actividade mineira cesou e 14 anos despois o ferrocarril deixou de funcionar. Hoxe en día os fornos foron recuperados manténdoos como parque etnográfico e testemuña actual da grande importancia histórica da actividade mineira nestas terras. Desde a área de lecer dos fornos de limonita á beira do río Eo, pódese recrear a ruta do ferrocarril de Vilaudriz-Ribadeo que se construíu entón para transportar o mineral á costa e exportalo a varios países europeos. Transcorría en paralelo ao río nun percorrido de 34 kilómetros, hoxe convertido en ruta verde. A ruta das minas é outra interesante proposta para gozar do lecer aquí. De pouca dificultade este camiño pasa polas antigas minas, covas e galerías, e tamén polos espectaculares paraxes que a rodean.